En 1986, antes de que eu nacese, xa se sabía que a concesión remataría en decembro de 2024. E este goberno municipal, presidido por Inés Rei, deixou caducar a concesión. E vostedes son os únicos responsáveis disto, de que a concesión máis leonina que ten este concello, froito da primeira gran modernización da cidade da Coruña, estea a funcionar en precario durante a segunda grande modernización da nosa cidade. Levan 6 anos dicíndonos o BNG que quedaba moito tempo para que rematase a concesión ou que quedaba moi pouco tempo para que rematase a concesión para, segundo unha cousa ou outra que trouxésemos a pleno. Esgrimían os dous argumentos á vez, segundo lles viñese en gana, e ao final pilloulles o touro. E a verdade é que é bastante lamentável, porque as coruñesas e os coruñeses levamos anos debecendo porque rematase esta concesión para poder poñerlle fin a milleiros de problemas que se dan hoxe en día na nosa cidade. O feito de que non teñamos bus cando saímos dun partido en Riazor, que non teñamos bus para ir aos polígonos industriais, que non haxa bus para ir aos centros sanitarios da nosa cidade, para ir ao materno, para ir ao Chuac, que Novo Mesoiro leva anos e anos demandando que haxa mellores conexións no seu barrio. E vostedes deixaron caducar a concesión, están a día de hoxe apurando, reitero, os traballos de recollida de propostas. Levan as coruñesas e os coruñeses dicíndolles o que necesita o noso servizo de transporte público anos. Teñen vido, ademais, hasta os Cano Cidadán a demandar esas medidas e están agora recompilándoas coa concesión caducada. Benvido sexa o proceso participativo, só faltaría, que ademais nos o demandamos xa hai tempo en pleno, pero a verdade é que chega tarde.